agradecer ao Ateneo o convite. Para min, e creo que podo falar por Anán, porque non é a primeira vez que estamos xuntos e aínda temos, desgraciadamente, máis ocasións para estar xuntos noutros lugares, pois é importante falar e tratar de crear dúbidas. Por que tratar de crear dúbidas? Porque hai unha verdade única que se nos está dicindo sobre o que está acontecendo, e a verdade única é: Israel ten dereito a defenderse, pero se está pasando. Entón, de que estamos falando? Non estamos falando dunha guerra, como moi ben dixo o presentador, sino que estamos falando de un xenocidio. Entón, a miña función é contextualizalo, despois vai falar bastante máis profundamente Anán, de en donde estamos, e estamos no maior campo de concentración ao aire libre que hai no planeta neste momento. Gaza ten 2 millóns de habitantes e sería como se en Pontevedra, no concello de Pontevedra, vivían neste momento 670.000 persoas, contando a extensión de Gaza e a extensión do concello de Pontevedra e aplicando as proporcións poboacionais. Se nos sumamos Gaza, Cisjordania e Israel, estaríamos nun territorio moi semellante en canto extensión a Galiza, porque se está convertindo no centro do mundo. Por unha banda, e falará Anán despois, por un conflito ideolóxico que, desde o meu punto de vista, ven desde o momento en que Europa occidental quere lavar a súa conciencia polo que aconteceu nos anos 40 co Holocausto, e despois tamén polos intereses do imperialismo de colocar nun territorio no que a maioría da poboación é árabe, pois un elemento distorsionador. Neste momento falase moito de un nome que até agora parecía que non existía até o día 7 de outubro, que é Hamas. Que é Hamas? Según os Estados Unidos, é unha organización terrorista. Xa sabemos que os Estados Unidos é quen define quen é terrorista e quen non é terrorista. Lembremos que os Estados Unidos, no seu momento, definiu que Osama Bin Laden era un defensor da liberdade en Afganistán. E despois cambiou a torna e decidiu que Osama Bin Laden era un terrorista. Hamas é unha organización que nace en 1987, é unha organización que nace potenciada por unha organización bastante extraña de origen egipcio, que son os Irmáns Musulmáns, e nace en 1987 inicialmente como un objetivo caritativo. Anán e máis eu hai uns días, tratando de caracterizar a Hamas, acabamos chegando, por así decirlo, a acordo de que se aplicamos o que é a nosa cultura, é dicir, a cultura cristiana occidental, poderíamos decir que Hamas, no aspecto político, é algo parecido á democracia cristiana, e no aspecto social é algo parecido a Cáritas. Entón, iso é Hamas. Hamas nace en 1987, empeza a realizar labores caritativas en Gaza, e pouco despois vese, e hai documentos que xa neste momento o confirman, que é visto con moi bons ollos polos Estados Unidos e por Israel. E é visto con moi bons ollos polos Estados Unidos e por Israel porque consideran que introducir un elemento extraño na OLP podía ser interesante para os seus intereses. Posteriormente, cando se celebran as eleccións no ano 2006 en Gaza, Hamas ten financiamento de Israel. Gana as eleccións en Gaza con un xeito de funcionar do que nós lle chamamos democracia. Non sei se vivimos en democracia, se non vivimos, pero todos aqueles que falan das eleccións en Gaza, etc., simplemente hai que buscar como eran para empezar, porque o Occidente dixo que eran unhas eleccións como tiñan que ser, entón son democráticas. Un par de días despois de que Hamas gane as eleccións en Gaza, Netanyahu manifesta que é positivo
que jamás gane as eleccións en Gaza. Por qué? Porque introducen unha cuña na OLP, unha cuña que consigue nese momento quitarlle forza a dúas organizacións fundamentais na OLP, que non son as mayoritarias, pero que dúas organizacións que tiñan moita capacidade de resistencia e que estaban medrando, que son as dúas organizacións marxistas que existen na OLP, o Frente Popular de Liberación de Palestina e o Frente Democrático de Liberación de Palestina. Hoxe en día parece ser que jamás, según os Estados Unidos e Israel, é unha organización terrorista. Eu simplemente o deixo aí, cada quen que cualifique. O día 7 de outubro, eu penso que casi todo o mundo, digo casi todo o mundo porque hai quen non, casi todo o mundo pois nos atopamos con sorpresa con unha acción que non era acción típica de comandos de resistencia palestina, senón que parecía unha acción que iba moito máis alá, que foi a acción de entrar en territorios israelí e todo o que nos contan os medios de comunicación que aconteceu o día 7 de outubro. E por que digo que nos contan os medios de comunicación? Porque se nos imos a internet e nos sacamos del País, del ABC, etc., etc., e collemos o terceiro xornal de Israel, se collemos o terceiro xornal de Israel, o diario Haaretz, e que aplicamos un traductor destes automáticos, nos atopamos que o terceiro xornal de Israel di que gran parte dos mortos que se di que provocou Hamas foron provocados polas propias forzas armadas israelíes. É dicir, non o di Anán, non o digo eu, non o di Hamas, o di o terceiro xornal de Israel. E ese xornal e algúns outros de menor circulación din que Israel tiña información por parte de Egipto de que probablemente acontecera algún tipo de acción. Deixamos aí a interrogante de se o sabían, se non o sabían. Por que acontece todo isto neste momento? O conflito ideolóxico vai falar del Anán. Me corresponde contextualizar. Estamos nunha zona que é unha zona fundamental para o petróleo, 60% do petróleo do planeta, 43% do gas do planeta, do que pouco se fala, e unha zona que desde a guerra en Ucrania é fundamental para o conflito que está vendo desde hai 5 ou 6 anos sobre se salimos da actual etapa histórica que lle chamamos os analistas unipolarismo. Tivemos o mundo bipolar posterior á Segunda Guerra Mundial, no cal había dúas potencias. Despois tivemos o mundo que está acabando neste momento, que é o unipolarismo marcado polos Estados Unidos, curiosamente na idade contemporánea o momento histórico de máis guerras, e neste momento coa entrada de outra potencia mundial con un xeito de tratar de levar adiante os seus intereses moi distinto ao que estábamos afeitos en Occidente, que fundamentalmente estábamos afeitos xa desde a época de que aquel señor Colón chegou a América e descubriu América, etc., etc., despois os británicos, os alemáns, os belgas, os norteamericanos, etc., a tratar de levar adiante os teus intereses en función das armas, basicamente, pois o caso de China, que tenta levar adiante os seus intereses basicamente en función das relacións comerciais. Podemos estar de acordo, podemos non estar de acordo, pero son feitos. E desde a guerra de Ucrania ten moitísima máis importancia ainda o Oriente Medio. Aí temos a Netanyahu, que fai unhas declaracións que nos poden parecer dun auténtico tolo. Somos o povo da luz, faremos realidade a profecía de Isaías. Nos pode parecer dun auténtico tolo, pero o que está dicindo está recollido nunha lei aprobada polo Parlamento israelí en 2018, que é declarar a República de Israel como unha república xudía, volvéndonos ao feudalismo. É dicir, falase moito da teocracia de Irán,
pero esa norma de crear unha república xudía se aprobou no ano 2018, é dicir, hai 5 anos en Israel. E nos pode parecer un topo, pero non estamos falando de polemias, estamos falando de conflito ideolóxico, que vai falar Anán, e estamos falando de intereses. Ese mapa e esa cara de Netanyahu non é un montaxe. Ese mapa foi presentado por Netanyahu no plenario da ONU o pasado día 26 de setembro. E Netanyahu é o primeiro ministro de Israel, é dicir, non é calquera persoa, con todos os respetos das que estamos aquí, que somos, digamos, xente do común. Netanyahu presenta un mapa no plenario das Nacións Unidas que aquí pon Israel. Non deixa espacio para Gaza, non deixa espacio para Cisjordania, é dicir, o primeiro ministro de Israel que algo saberá de cal é a situación neste momento xeográfica de onde se atopa Israel. Non é unha casualidade, non é unha casualidade. Cal é a situación que temos neste momento na zona? Temos unha teocracia que din que é a orixe do mal, según os Estados Unidos, junto con Corea do Norte, agora Rusia, antes non, etc., etc. Temos un gran socio, Arabia Saudí, temos un Estado que Occidente desmontou, temos outro Estado que Occidente está axudando a desmontar, temos o Líbano no que hai moi pouco estoupou, e non se sabe como, o porto máis importante no Mediterráneo, é dicir, o porto do Líbano, estoupou porque teóricamente os de Hezbollah tiñan ali almacenados uns explosivos, pero non sabemos nada máis, non é unha casualidade. E temos tamén, por onde pasa, o 13% do comercio mundial e o 30% dos hidrocarburos. Canal de Suez. Lembrades, esa excavadora pequeniña no 2021 que a todo o mundo nos chamou a atención cando víamos nos telexornais como unha excavadora tan pequena iba a ser capaz de quitar da situación na que estaba atorado un dos portacontenedores máis grandes que había no planeta. Bueno, pois, neste momento, e só pasaron 2 anos e algo, neste momento ese portacontenedores xa non é dos máis grandes do planeta. Neste momento xa hai 2 tipos de portacontenedores máis grandes que ese, e que teñen un problema. Non caben polo canal de Panamá e, pois, hai que meter os espellos para dentro, como facemos nos coches modernos, para que pase polo canal de Suez. É dicir, estamos falando de xeoestrategia e estamos falando de controlar zonas no combate que hai neste momento no planeta, que está exemplificado fundamentalmente por China e polos Estados Unidos. Proxecto Canal Ben Gurión. O proxecto Canal Ben Gurión é un proxecto de Israel que ten aproximadamente 30 a 40 anos. É un proxecto, eu non creo que a corto prazo vaya adiante, pero é un proxecto que está aí, que consistiría en facer un canal que tería 60 kilómetros máis que o canal de Suez, con moito menos problema para facelo que o canal de Suez, porque gran parte do territorio polo que se tería que establecer o canal non está coberto pola auga, e que caso de que se fixera destrozaría totalmente a economía de Egipto e colocaría a Israel no centro, no que se leva décadas intentando por parte de Occidente, da zona. E que ten que ver isto con Gaza, diredes vos? Gaza é isto. Lembraredes nas 3 primeiras semanas, ahora cambiou a cousa, porque ahora xa é a locura criminal, lembraredes nas primeiras semanas que se decía Netanyahu chamaba a todos os gazatís do norte a que marcharan para o sur. Había 2 razóns. Unha, se o norte o deixamos valeiro, ese territorio xa non temos o problema, se seguimos avanzando no proxecto do canal, de ver como botamos fora
aos gazatís. E hai un segundo. Egipto, que é o primeiro país da zona que nos acordos de Camp David chega a acordos con Israel, neste momento está movendo moito a cintura e acaba de solicitar a entrada nos BRICS. En Egipto non se fala. Hai eleccións hoxe, onte e mañá. Egipto ten unha situación económica moi complexa por un problema de colleitas, polo problema que está vendo no canal. Imaginemos o que significa que as portas de Egipto, desa porta pola que entran os 20 ou os 30 camións de axuda humanitaria, lle colocamos 1 millón de gazatís refugiados apretando para ver se entran en Egipto. Entón, un dos elementos moi importantes para a situación neste momento é tentar de colocar a Israel no centro da rexión nun momento histórico no que se producen moitos movimentos. Si volvemos a 1991 ou si volvemos a Segunda Guerra Mundial, daquela hubo moitísimos movimentos, así que a memoria é frágil, que non eran menos que os que está vendo agora. Me estou referindo aos que está vendo agora, os golpes de Estado ou revolución no Sahel, a guerra de Ucraína, o que está acontecendo en algunhas das repúblicas soviéticas, os problemas que está vendo en Pakistán, ou este mesmo problema. Gran parte do que está acontecendo está relacionado con isto. Estamos salindo do unipolarismo, eu non sei cara onde iremos, fálase de que iremos cara a un mundo multipolar. Hai que lembrar que nesta etapa do unipolarismo os presidentes norteamericanos que provocaron máis guerras foron os presidentes demócratas, encabezados por un presidente atractivo de unha minoría e ao que lle regalamos un premio Nobel da Paz preventivo. E curiosamente, e que quede claro que estou nas antípodas dele, o presidente dos Estados Unidos dos últimos 30 anos, que non provocou ninguna guerra, mantivo as que había, foi Donald Trump. Está moi relacionado cos distintos intereses que hai nos grupos de poder demócratas e republicanos nos Estados Unidos. Ben, que hai neste momento? Neste momento hai algo que coñecemos desde hai moitísimo tempo, que é o G7, liderado polos Estados Unidos e polos estados importantes da Unión Europea, máis neste momento Gran Bretaña, que non é membro da Unión Europea, e que temos un xeito, porque nós estamos aí, é dicir, e que temos un xeito de levar as cousas de tratar de defender os nosos intereses económicos, cousa lícita, pero leválo tamén, basicamente, no camiño de temos que impoñer tamén o noso xeito de facer política e o noso tipo de civilización. Eu aí xa non teño tan claro que sexa tan lícito. E desde hai 8 ou 10 anos, 10, 12 anos, está surdindo unha nova alianza frente a ese bloque. E por que digo bloque e alianza? É dicir, bloque ten unha cuestión na que coinciden todos, no político, no económico e na dirección, e no caso de alianza hai uns intereses determinados, pero non teñen que coincidir en todo. Esa alianza son os BRICS, unha alianza na que hai, pois neste momento, gobernos que eu, por exemplo, os vexo con moi bons ollos, como pode ser o de Lula no Brasil, ou, por exemplo, Rusia, que non vexo con bons ollos. É dicir, pero que neste momento teñen un plantexamento de que as relacións comerciais internacionais as que hai que facelas en función de alianza e movéndose en base aos intereses de cada quen. Cousa que non fai, por exemplo, a Unión Europea, que simplemente, e o vimos no caso de Rusia, e o que nos está provocando, simplemente está respondendo se iguala ás directrices que dan os Estados Unidos. Bueno, pois nos BRICS, na reunión que hubo no mes de agosto, hubo determinados estados que solicitaron a entrada nos BRICS. Quen solicitaron a entrada nos BRICS? Pois solicitaron a entrada nos BRICS Egipto, o aliado histórico
dos Estados Unidos e o primeiro que tivo relacións con Israel, pero que o solicitou tamén o segundo socio comercial e político da zona cos Estados Unidos, que é Arabia Saudí. E o solicitou tamén os Emiratos Árabes, e o solicitou tamén a Argentina, que acaba de decir hai 4 días que non vai executar a partir do día 1 de xaneiro o de entrar nos BRICS. Porque aquí estamos nun mundo, como dixen antes, que todo se move, excepto algúns que seguimos con esa mentalidade que decía Xavier Amin, de que somos o centro do mundo, o eurocentrismo, e non nos movemos, simplemente nos deixamos levar polos Estados Unidos. Si nesta zona hai unha situación de inestabilidade, moi probablemente algúns dos futuros socios dos BRICS, que serían socios comerciais preferentemente de Rusia e de China, pode que dean marcha atrás. Exemplo de Egipto ou exemplo de Arabia Saudí. Ese é un dos elementos, a guerra para ver quen controla o fluxo comercial do planeta. Outro elemento, non sei se todos sabedes que en Gaza hai muitísimo gas, e o gas neste momento, basicamente desde esta etapa da guerra de Ucraína, porque a guerra de Ucraína existe desde o ano 2014, ten máis importancia xeoestratégica que o petróleo. Bueno, pois en Gaza hai gas que está unha comisión das Nacións Unidas desde hai anos intentando que haxa un acordo entre o Líbano, Israel e Palestina ao respecto das aguas jurisdicionais. Como non existe o Estado palestino, Israel tira para diante. Incluso falará moi probablemente despois, chegando a acordos, pois, con empresas que están moi relacionadas con membros do goberno da Gran Bretaña. En aguas que, se aplicamos os criterios que lle aplicamos nós, as aguas jurisdicionais, serían aguas de Palestina, pero Palestina non existe. Ben, por que é tan importante isto? Pois isto é tan importante, é dicir, aquí isto é Gaza, aquí temos un campo petrolífero, aquí un campo de gas, aquí temos tamén unha construcción de gas, estas aguas están en discusión, esta está tamén en discusión entre os Líbano e Israel, pero mentras haxa unha situación de que Israel ten dereito a defenderse, aquí non tomamos decisións ao respecto de quen dependen esas aguas. E se seguimos adiante con esta segunda fase da operación israelí, esperemos que non, moi probablemente, dentro de pouco tempo, xa non haxa palestinos no seu territorio que poidan reivindicar a jurisdicción sobre esas aguas. Ben, pero neste momento Israel é básico para a Unión Europea no que se refire ao gas. Por qué? Pois por unha das decisións que se tomaron coa guerra de Ucrania. Eu son nacionalista, eu estou en contra da invasión dun pobo a outro, pero eu creo que as cuestións aquí non temos que establecelas no sentido de buenos e malos, sino en cuestión de intereses. E a decisión que tomou a Unión Europea de romper totalmente as relacións comerciais con Rusia son moi negativas para o capitalismo europeo, e moi favorables para os intereses dos Estados Unidos. A que me estou referindo? Pois me estou referindo a este gasoducto que voou por os aires, non? Voou no fondo do mar hai uns meses, que era un gasoducto dun acordo que chegaran Putin e Angela Merkel para que, como se sabía os problemas que había en Ucrania, porque de Ucrania non era algo de agora, nin de hai 20 anos, nin de hai 30 anos, como se sabía a situación delicada que podía haber en Ucrania e a maioría dos gasoductos rusos pasaban por Ucrania, establecer a posibilidade de fornecer de gas a esa zona de Europa sin ter o problema de que se pudera pasar por Ucrania. Ben, unha vez desaparece ese gasoducto e unha vez temos unha situación de que non se sabe o que aconteceu
co famoso programa Pegasus que colocaron no teléfono móvil do noso presidente do goberno, máis de outros membros do goberno, pero que provocou aos poucos días que o Estado español rompera a súa postura histórica co Sáhara e que en contestación Arxelia rompera as súas relacións comerciais de fornecedor de gas coa Unión Europea, pois nos atopamos que Israel é básico para fornecer de gas á Unión Europea. E hai un proxecto asinado hai 2 anos que desde hai 3 meses se está empezando a poñer cartos polo cal crear un gaseoducto entre Chipre, Grecia e Israel que entraría por Italia e que fornecería á Unión Europea. Último elemento, e vou cortando porque me estou expandindo demais. A ruta comercial de China con Europa. A ruta comercial de China con Europa que tiña 2 zonas, unha que pasaba pola estepa rusa e que coa guerra de Ucrania está paralizada, a segunda zona pasa por esa zona. Si esa zona está desestabilizada, ninguén que se dedique ao comercio, e o mellor aquí hai comerciantes, se dedica a traballar en comercio nunha zona que está desestabilizada. E agora, e só 2 minutos máis, imos falar de ética. Porque esta bandeira non está na Unión Europea e hai diputados europeos que por intentar falar no pleno do Parlamento Europeo con esa arma son expulsados do pleno do Parlamento Europeo, pois por unha cuestión que é a nosa hipocresía eurocentrista. Iso non é un montaxe. Bueno, iso son imaxes todas reais. Todo o mundo asistimos hai un ano e algo a que se fixe un selo cos colores de Ucrania, e claro que hai que solidarizarse coa xente de Ucrania. A que a banca abriu contas correntes para que nos solidarizáramos con Ucrania, a que a Liga colocou os colores de Ucrania, a que incluso o partido que neste momento está no goberno do Estado español cambiou os seus colores nunha reunión do seu Consello Federal, ou a que persoas que eu non as critico, levadas polo seu bo corazón, alugaron un autobús, alugaron un camión, alugaron outros medios para intentar rescatar a poboación de Ucrania. Por que non se fai iso coa poboación de Palestina? Terá que ver con isto. Terá que ver con que quen está na vosa dereita son blancos, teñen sobrepeso como teño eu, son parecidos a nós. E quen está na vosa esquerda, dan medo, poden roubarnos, poden quitarnos o bolso, etc. O que buscaba con isto era, en primeiro lugar, que non nos deixemos levar pola única verdade, que non me fagades caso a mí tampouco, que investiguedes en base ao que eu digo. É dicir, eu non veño aquí coa palabra divina, como ven Netanyahu ou como ven Borrell, que é a palabra divina, sino que reflexionemos de que as cousas acontecen por algo. E nun momento como este, que é un momento de cambio de etapa histórica, se van a dar outros casos como o de Palestina. Afortunadamente para o povo palestino, os galegos e as galegas levamos décadas de solidaridade con eles, pero se van a dar outros conflitos semellantes aos do povo palestino porque estamos nun momento de cambio de época. E que intentemos asumir que morra unha persoa en Ucrania ou que morra unha persoa en Gaza son 2 persoas que morren. Con ambas nos temos que solidarizar. O problema que temos, basicamente as institucións, non o povo, afortunadamente, é que se nos está dicindo que hai que solidarizarse con Ucrania porque hai un sátrapa. Lembrade que Maduro, hasta aí 2 anos, tamén era sátrapa. Ahora o sátrapa é Putin, pero non lle chaman sátrapa a Netanyahu. E nada máis, deixo-vos con Anán.